Ola a todos, cos seguintes exercicios traballaremos a flexión, extensión e rotación das distintas partes que compoñen os membros superiores, así como da cabeza, procurando unha maior amplitude articulatoria e mellorar o tono muscular. Todos estes movementos vense involucrados nas actividades da vida diaria, como hixiene persoal, vestido, alimentación. Para realizalos tan só precisamos unha cadeira. Faremos 10 repeticións de cada exercicio. E vamos a comezar co bloque de pescozo. O primeiro exercicio consiste en flexionar o pescozo levando o queixo cara ao peito, como dicindo sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O seguinte consiste en xirar como dicindo non. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O seguinte consiste en realizar inclinacións de pescozo, intentando chegar coa orella ao ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O cuarto exercicio consiste en que coa man dereita tocamos a orella esquerda e baixamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora co outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben. E o quinto exercicio é xirar a cabeza cara a esquerda, de esquerda a dereita, facendo semicírculos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora vamos a pasar ao bloque de hombros. Neste bloque levantamos os dous brazos estirados por encima da cabeza e volvemos á posición. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora levantamos os dous brazos estirados, levamos o dereito atrás e logo o esquerdo sucesivamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cos dous brazos arriba, levamos o primeiro a un lado e logo o seguinte outro brazo para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 e 10. Cos brazos estirados lateralmente e as puntas dos dedos cara arriba, facemos círculos con ombreiro cara adiante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora facemos de un en un o mesmo proceso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora o esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora flexionamos os cóbados e colocamos os antebrazos un por riba do outro como se estuveramos de brazos cruzados e realizamos unha forma de U. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E o último de ombros, para realizarlo, témonos que poñer de pé, colocámonos detrás do respaldo da silla e o corpo flexionado a cara adiante, apoyamos o brazo dereito e levamos o outro brazo cara atrás, coa mesma inclinación do corpo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E repetimos co outro lado, o mesmo exercicio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, e ata aquí a rutina de exercicios de pescozo e ombros. Espero que vos hayan gustado.